Creamos un índice interactivo para navegar polas distintas páxinas da cápsula. Primeiro, cambiamos a fonte da diapositiva e engadimos as distintas seccións creadas polo de agora. Para poder engadir interacción nas distintas palabras, temos que inserir primeiro unha forma. Un rectángulo neste caso, ao que temos que darlle transparencia 100% para que non se vexa. Botón dereito para engadir interactividade. Engadimos ir á páxina ou obxecto e seleccionamos a diapositiva correspondente. Facemos o mesmo coa segunda sección, ou copiamos o recadro xa feito. Coloquei o cadro de texto atrás para que fose máis doado picar nos distintos cadros. Cambiamos a interactividade e xa estaría. Previsualizamos para comprobar que funciona perfectamente. Ao visualizar, comprobamos que funciona perfectamente, pero que vese un cadro ao redor das palabras que queremos quitar. Picamos enriba do cadro e buscamos á dereita onde pon liña e picamos na área branca. Facemos o mesmo no segundo cadro.